Por cuarto ano consecutivo a andaina da Festa do Tinto porá a nota solidaria á Festa do Viño Tinto do Salnés de Ribadumia. A inscrición é a vontade do que queira chegar cada participante e o recadado destinarase á Esperanza Salnés. Estamos falando dunha ruta aproximadamente de 12 km, pero é prácticamente llano, polo tanto é moi fácil para todas aquelas persoas que o domingo queren disfrutar da Festa do Viño Tinto do Salnés, que lle queren dar ese cariño a Esperanza Salnés e a parte que queiran disfrutar da paisaxe daqui de Ribadumia. Dende Esperanza Salnés agradeceron á organización da andaina que pensaran neles para esta cita solidaria. A asociación atende a axuda a persoas con discapacidades en Cambados e en toda a comarca e recordaron que con frecuencia pasan por momentos económicos complicados. Esperanza suele ter problemas presupuestarios e entonces axudas como esta, sea máis ou menos grande, sempre será benvida con moito agrado. Nos agora temos presuposto hasta outubro e noviembre aproximadamente. Despois vai ser unha incertidumbre. Poñernos ao seu lado, codo con codo, precisamente para que cada evento, cada edición, que sempre buscamos a integración social, sempre buscamos a igualdade, sempre buscamos axudar a aquelas familias que, bueno, pois realmente teñen problemas, pois entre todos que convirtamos isto nun éxito aquí en Ribadumia. A cita será o 2 de xuño con saída ás 10:30 da mañá da Rotonda dos Castaños. Tras completar un percorrido de 12 km, chegarase ata os stands da Festa do Viño Tinto.